Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, hai agora 10 anos, en marzo de 2013, Nova Galicia Banco viña de aprobar un expediente de regulación de emprego que implicaba despedir unhas 1.800 persoas que traballaran nas antigas Caixa Nova e Caixa Galicia. Lembrades, as desaparecidas grandes caixas galegas que se fusionaran en Nova Caixa Galicia entre promesas de solvencia e galeguidade por parte da Xunta, tamén das propias entidades, e que acabaron rescatadas en cifras redondas cuns 9.000 millóns de euros públicos, dos que 8.000 foron dados por perdidos. Iso dixo o Banco de España. Mais dunha década despois de todo aquilo, volven soprar ventos que provocan turbulencias bancarias, a COVID, a invasión de Rusia en Ucraína e as sancións derivadas, a inflación, as subas dos tipos de xuro, moitos elementos sobre a mesa e de súpeto comezan a xurdir nomes de bancos en problemas dignos. Onde hai máis de 10 anos estaba Lehman Brothers, agora está Silicon Valley Bank, First Republic, Credit Suisse ou Deutsche Bank. Eu son David Lombao. En este novo episodio do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, imos tentar ordenar os feitos actuais e contextualizalos para preguntarnos ata que punto estamos ás portas de algo como unha crise financeira internacional, un crack como o que marcou o comezo do século, ou non hai nada diso, ou hai algo parecido. Imos facer iso, pero tamén imos facer memoria daquilo que ia ser a gran caixa galega ata que pasou o que pasou. Do que se fala en praza.gal. Comezamos buscando contexto, preguntándonos ata que punto hai que estar alerta sobre unha eventual crise financeira, en que se parece isto, se é que se parece en algo o que sucedeu en 2008 e máis adiante, en que se parece a aqueles anos en que Galicia tivo como consecuencia máis palpable a quebra de Nova Caixa Galicia. Para facelo saudamos ao noso compañeiro Miguel Pardo, xornalista de praza.gal, que se ocupa habitualmente da información económica. Moi boas, Miguel. Moi boas, David. Miguel, ti estiveches buscando estes días voces expertas para contextualizar e explicar unha situación que inevitablemente nos trae ecos daquela caída de Lehman Brothers, pero agora con outros protagonistas. Escoitamos falar, dicíamos, pois de Credit Suisse, de Silicon Valley, do Deutsche Bank, outros nomes, pero cousas que nos recordan, que se parecen, non? Sí, parecense. Luis Otero, un dos expertos cos que falamos, que é catedrático de Economía Financeira no ESC, explica que a crise do Silicon Valley chega por un problema máis ben de xestión de riscos, porque ao financiar con depósitos a curto prazo investimentos de débeda pública a longo prazo, digamos que asumiu un risco que sabía que podía ir mal. Subiron os tipos de xuro, o valor dos bonos caeu e os clientes retiraron, digamos, masivamente os seus investimentos buscando maior rendibilidade. No caso de Credit Suisse, digamos que xorde de varios anos de polémicas, de perda de reputación, de revelacións de actividades sospeitosas ou mesmo delictivas. E chega ao punto álxido cando Arabia Saudita, que é o seu principal accionista, pois lle retira o seu apoio. E aí, cando intervén o Banco Central Suizo, acaba rescatando e facilitando a compra por parte de USB. Tamén falamos con María Bastida, que é profesora de Económicas na USC tamén, e explica como no caso de Silicon Valley é un problema de valoración de activos, pero no da entidade suiza é basicamente de perda de reputación. Ambos problemas teñen algo en común, que o medo e a desconfianza en calquera destas crises, digamos, bancaria, contaxia aos investidores e afecta a todos os mercados. Dicíamos que buscaches esas voces expertas, fixéchelo para unha reportaxe que podedes ler, como sempre, en praza.gal. Fixéchelo primeiro para explicarche pois de onde veñen, non? Como nos estás contando, pois os problemas destas entidades, explicados pois para non iniciados, como podemos ser quen leamos esa información, pero tamén para buscar eses paralelismos, se é que os hai, non? Coa situación do pasado da que vimos de falar. Sí, bueno, todo o mundo coincide, digamos, en que o paralelismo é no resultado, quero dicir, a suspensión de pagos e a intervención dos bancos é unha especie de histeria, pero pouco máis, porque, como explican, hai 15 anos o que había era un problema claro de calidade de activos, de caída de estoupido, digamos, da burbulla inmobiliaria. É unha situación que agora non se dá e na actualidade é máis unha cuestión de desaxuste entre activos e pasivos e de fuga masiva de depósitos que provocan estas caídas vertixinosas, digamos, do valor das entidades.
No caso de Credit Suisse, mencionábala agora, tamén publicaron os nosos compañeros de Infolibre moita información ao respecto. Un problema clave é a mala reputación. En esa mala reputación acumulada con moitos motivos, é dicir, moitos factores que deterioraron a imaxe do banco nun sector no que a imaxe vale moito tamén, non? Tanto como os cartos, case. Claro, moitos problemas e en moi pouco tempo, digamos. Nos últimos anos en Credit Suisse cóntanse casos de branqueo, de corrupción, de fraude fiscal, de estafa coas hipotecas lixo. Hai un grave caso de espionaxe polo medio que levou por diante un conselleiro delegado e incluso a dimisión dun presidente por violar as normas COVID. Todo isto, o que hai que engadir tamén, problemas relacionados con réximes, digamos, autoritarios e con personaxes pouco claras. No caso galego, como dicíamos, todo isto remítenos irremediablemente, falar de crise bancaria remítenos á caída das grandes caixas, non? Das antigas grandes caixas galegas. Seguro que moitas e moitos de vós o lembrades. Caixa Nova era a gran caixa do sur, resultante da fusión de Caixa Vigo, Caixa de Pontevedra e Caixa Ourense. E Caixa Galicia era a do norte, que tamén resultara no seu momento de fusións e absorcións de outras entidades, pois como as antigas caixas de Lugo e Santiago, por exemplo, ou de varias pequenas caixas do rural. En plena crise financiera, os gobernos da época pulaban por fusionar entidades, dicían que para que fosen máis robustas. No caso das caixas galegas, a Xunta afirmaba que a mellor opción, a máis galega, tamén a máis solvente, era fusionar estas dúas entidades, Caixa Nova e Caixa Galicia. E así foi, aínda que non durou moito. Do que se fala en praza.gal. Neste episodio do Fálase de Praza.gal podemos saudar unha persoa que viviu aquel proceso de fusión das caixas galegas moi de cerca, dende dentro, como responsable da sección de banca da Confederación Intersindical Galega, da CIGA, daquela, e actualmente secretario da sección sindical da CIGA en Abanca. Clodomiro Montero, benvido ao Fálase de Praza.gal. Benvido, gracias. Non sei se a ti tamén che viñeron estes días lembranzas daqueles anos, cando volvemos a escoitar pois falar de bancos en problemas, de posibles necesidades de axudas públicas, de rescates, ben, bueno, todo isto que nos remite, de alguna maneira, con todas as diferenzas, pois aqueles anos. Sí, certamente nos lembrou as circunstancias que vivimos fai 10 anos, porque ademais ten moitas semellanzas. Comeza tamén en Estados Unidos, comeza tamén coa caída, parece que de pequenas entidades, pero que van arrastrando a outras e finalmente parece que esa crise chega a Europa e saberemos cales son as repercusións reais, non? Porque aquí se nos está lanzando como daquelas unha mensaxe de que todo está ben, de que o sistema financeiro europeo está ben, pero como nos daquela xa decíamos que non estaba ben, pois desta tamén sabemos que non está ben, non? Gustanos neste programa lembrar de alguna maneira como comezou aquilo dende dentro. En que momento o persoal comeza a ser consciente de que as grandes caixas galegas van rematar, tal e como as coñecíamos? Porque de inicio as promesas, tío, mencionabas agora tamén, era pois dun futuro prometedor, non? Pois a quinta caixa do Estado, un futuro solvente, a salvo de calquera turbulencia. Bueno, desgraciadamente aquel proceso que se deu de fusión viu previamente por un proceso de transformación no que unha parte, cando menos, dos traballadores e traballadoras, nós, cando menos como sindicato, éramos conscientes cara a onde íbamos, non? E tivo que ver con aquel proceso de expansión fora de Galiza asociado ao ladrillo, no caso de Caixa Nova por un plan de expansión que nace no 2002 e no caso de Caixa Galicia xa viña de atrás, pero fundamentalmente foi a raíz dun novo plan quinquenal que empezaba no 2005, non? Entón, daquelas vimos que naquela aventura que se meteron, que era expandirse fora, asociadas ademais ao ladrillo, por dúas vías, tanto pola concesión de hipotecas como pola participación en grandes inmobiliarias, como pola propia participación no crédito a esas inmobiliarias, e entón veíamos que aquilo estaba formando unha bola que finalmente nos iba a arrastrar. O persoal foi consciente da situación que vivíamos, eu creo que antes en Caixa Galicia que en Caixa Nova, e sobre todo a raíz de todo aquel proceso de fusión no cal, para recibir axudas públicas era imprescindible fusionarse, que iso hai que destacarlo, non é que se quixeran facer unha fusión das caixas galegas, senón que vi un posto de Madrid un modelo no cal se pretendía fusionar as entidades, se decía daquelas que se requería un tamaño de 100.000 millóns de euros de negocio para ser solventes e viables, e ao final, pues aquel proceso rematou como rematou, non?
Dende a CIGA, lembraba agora, sempre forades moi críticos coa operación, primeiro coas directrices estatais, tamén co papel da Xunta en todo aquilo, porque tamén hai que lembrar, non, que fora pois un proceso que a propia Xunta impulsara, por exemplo, pois coa aquela famosa auditoría que non era auditoría, non, dicindo que aquilo estaba pois perfectamente preparado. Sí, certamente a Xunta foi a rebufo en todo este proceso, non? Como decía, hubo unha modificación da legislación estatal cando se decía que o sistema financiero do Estado español era o máis solvente saneado e que estaba a marxe da crisis, aquela que comezou da subprime en Estados Unidos. Nos advertíamos que as entidades financieras do Estado español, a diferencia do resto de europeas, non tiñan subprimes, pero tiñan as súas propias subprimes, para entendernos, dentro dos balances, que non era máis que todo aquel ladrillo acumulado, non? Claro, no resto de entidades europeas foi fácil identificar cal era o burato, porque era coller aqueles papeliños que che vendían os americanos e que non valían nada, como desta vez, non? E non valían nada, e facer dotacións ou incluso pedir axudas públicas, pero certo que aquí o problema era dunha dimensión moito maior e sabíamos que iba a tardar máis, non? A Xunta de Galicia, dende logo, estuvo desaparecida inicialmente en todo ese debate, mentre se falaba de con quen se fusionaban as caixas galegas, porque o problema non era se había fusión sí ou non, como se nos quiso facer ver, senón que era obrigatoria a fusión para ambas as entidades pola situación que tiñan en termos económicos, e ao final a Xunta, cando intervén pois cunha falsa auditoría, que ahora sabemos que era unha falsa auditoría, promete unha entidade solvente e viable, e ao final vemos como rematou todo, non? Pois nin era viable, nin era solvente, nin tiña futuro, e ademais, como advertimos ao inicio do proceso, todas aquelas macrofusións que tiñan como objetivo a creación de SIFs, que eran bancos con sede en Madrid, porque era eso, non? O que agochaba detrás de todo eso era unha concentración do sector para a súa privatización, como rematou sendo, non? É dicir, a nós non nos colleu por sorpresa en ningún momento todo o proceso que se puso en marcha e que tiña un único objetivo, que era a desaparición das caixas de aforros e a súa privatización transformándose en bancos, non? Logo, daquela casi de maneira paralela ou moi cercana no tempo, apareceron o escándalo das preferentes, que non sei se foi un golpe de gracia ou acabou xa a reputación que estábamos tocando. Bueno, certo que os escándalo das preferentes hai que dicir dúas cuestións, non? Sempre foi unha cuestión política. Ao final a solución que se lle deu a clientela sempre pasou polos traballadores e traballadoras, ou ben non informamos correctamente ou non tiñamos coñecementos, pero certo é que foi un subterfuxio tanto dende o punto de vista da Xunta de Galicia con aquela arbitraxe, como por parte, incluso entendemos, por parte da Xustiza española, non? Nós incluso aportamos e intentamos que por parte da Fiscalía daquela do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza se abrise unha causa, non vamos a decir xeral, non? Pero sí que era unha cuestión colectiva, entendíamos nós, que non se trataba de se aquela persoa vendeu ou non informou correctamente da venta dun produto, senón que as preferentes foron sacadas por decisión política. Hai que decir que quen ademais insta a emitir preferentes cando xa se sabía cal era a situación das entidades, non? Quen insta a emitilas é o propio Banco de España e a CNMV, que é a que pincha despois a bolsa, o mercado secundario na que estaban as preferentes, e por outra parte instando a emitir ese produto, porque as caixas non podían ir á bolsa, non podían ter accións, non podían conseguir máis capital, se non era pola vía das preferentes e das obrigas. Por lo tanto, son os propios supervisores os que instan a colocalas, son as propias direccións as que instan a colocalas como se fora un plazo, porque eso ya está aí, e incluso aportamos a documentación tanto no Parlamento Galego como no Congreso dos Diputados, como a Fiscalía no seu momento, e parece como que esas persoas quedaron totalmente impunes, non? Tuvieron unha impunidade absoluta as persoas que dieron as instruccións, que non eran outros cos máximos responsables comerciais de Caixa Galicia e Caixa Nova, e ao final tamén hai que decir que a decisión de achatarrar as preferentes e que darle un valor cero inicialmente foi unha decisión do goberno de Mariano Rajoy no plan que se presentou en Bruselas, non? Hubo rescates posteriores como o Banco di Pascio de Italia, no cal non foi necesario achatarrar as preferentes porque o Estado italiano, despois de todo o que pasou aquí, decidiu que non había que achatarralas, non? Pero foi unha decisión política por parte do goberno de Mariano Rajoy, iso hai que dicilo, presentado no plan de reestructuración que se presentou na Comisión da Competencia en Bruselas e que, sin embargo, parece que como aquí os responsables finais foron os traballadores e traballadoras, non? Unhas relacións do goberno de Rajoy coas autoridades europeas no marco do rescate, un rescate que tamén estamos lembrando neste programa que nunca se recuperou, non? Os famosos, pois, 9.000 millóns en termos redondos, dos que hai 8.000 e pico, pois nunca se van recuperar. Sí, o certo é que ademais son máis de 9.000, non? Aquí se nos está mentindo permanentemente e a día de hoxe sigue sin coñecerse o custe real, non?
Para que nos entendamos, aquí hubo un custe que foi o custe inicial de ese rescate, pero despois hai unha paradoxa, non? Esas entidades tiñan unhas perdas, esas perdas son provisionadas con diñeiro público e, sin embargo, cando se privatizan as entidades, resulta que os novos propietarios, sin poñer un duro, poden desgravarse, non só desgravarse esas provisións dos futuros impostos por beneficios, sino que incluso o que fai o goberno é que se non chegan a ter ese nivel de beneficios, a propia Facenda lle transfire ese diñeiro, non? O estamos vendo que non hai que irse moi lonxe, non? É dicir, acabamos de saber que durante o ano despois da pandemia, pois resulta que a Hacienda acaba de transferir 1.250 millóns de euros ao Banco Santander e BBVA, non? É dicir, as axudas públicas continuaron por distintas vías. As entidades que son regaladas, porque non son vendidas, son regaladas, ao final, ademais, levan un paquete de garantías no cal o Estado seguiu, anos posteriores, ainda que hubo beneficios multimillonarios, o Estado seguiu insuflando diñeiro, non? Por distintas vías, pois polas propias preferentes que seguía facéndose cargo o Estado ou por outros litisios que había anteriores, non? Entón, ao final, eso de que se ingresou, o Estado non ingresou nada. O Estado perdeu e máis de 9.000 millóns. O que pasa que non se di, non? E incluso cando estamos falando da crise actual, nos vimos advertindo que o sistema financiero é ineficiente, moi caro e que, ademais, non funciona. Pero non funciona porque necesita o apoio público permanente para funcionar, non? E iso hai que valorarlo tamén. Ao final estamos falando de que toda esta crise que surde ahora, que nos creemos que é unha crise inducida polos grandes fondos de investimento, non? Estou convencido, ao final todo se solventa despois deste pulso por parte dos grandes fondos con que as autoridades monetarias tanto europeas como estadounidenses van a seguir mantendo as líneas de liquidez aos bancos, é dicir, vamos a seguirlle dando diñeiro permanentemente aos bancos para que o sistema financiero funcione porque senón quiebra. Oiga, eso non é un sistema privado, é un sistema claramente ineficiente, que non funciona e aquí hai un problema de fondo que non se quere abordar, que é o modelo de sistema financiero e que despois, como vimos no 2008, ten moito que ver coa situación da economía, incluso pode arrastrar a economía global a unha nova crise, co cal é terrible, non? Nos entendemos que non se aprendeu ningunha lección daquel momento, non? E que balance faz, Clodo, da venda a Banesco e do resultado que foi a banca e todos estes anos de trayectoria? Está claro que para Juan Carlos Escoteta o resultado é magnífico, non? É dicir, entrou na lista Forbes e desde que adquiriu as antiguas caixas galegas, que hoxe son a banca, pois o certo é que triplicou a súa fortuna, non? Creo que non tuvo tanta fortuna o Estado español, como decía antes, porque non recuperou ningún can daquela operación e incluso seguiu perdendo diñeiro e, dende o punto de vista laboral, o único que podemos sacar como positivo é que, ao final, despois de todo aquel proceso, pois os postos de traballo de servicios centrais se salvaron, que calquera outra opción que non fose manter unha entidade propia, independente e non fusionada con unha das grandes marcas bancarias españolas, houbera levado a desaparición de servicios centrais e, polo tanto, eso houbera sido tremendamente negativo. En canto ao resto do balance, nos facemos un balance negativo de todos estes anos e estamos en estes momentos nun proceso de Asamblea de Traballadores e Traballadoras para convocar unha folga tanto polas políticas comerciais que temos que sufrir por parte da dirección da empresa como polos propios recortes que vimos sufrindo dende a chegada de Banesco no ano 2014, dende que foi privatizado. Aquí o único que se nos fixo foi recortar con salarios, ampliarnos horarios, meternos cada vez máis objetivos e ao final incluso, pois agora que venen os tempos vos, parece como que a nós non nos toca, non? Seguimos tendo esa situación, por lo tanto, dende esa perspectiva, dende un punto de vista laboral, nos facemos un balance negativo, quitando que era opción, lóxicamente, seguir en solitario, que era que nos defendíamos, tanto dende un punto de vista de país como un punto de vista do emprego, pois ao final estamos falando de un entorno de 2.000 postos de traballo, non? Que para nós, lóxicamente, é fundamental, non? E incluso a día de hoxe, pois a pervivencia da banca garante esos empregos que sabemos que se fora absorbida por outra desas grandes marcas financieras españolas, ao final os postos de traballo de servicios centrais desaparecerían como están desaparecendo en outros casos, non? Por tanto, nos parece moi necesario, non? Neste marco actual, da actual crise, pois con esas reminiscencias da anterior, rexorde, sei que en algún momento marchou, pois o debate da banca pública, non? Dende os propios sindicatos tamén se dá, dende a propia CIGA, tamén dende outras instancias. Considerades que é pertinente seguir poñendo o foco nese horizonte, nesa necesidade, nesa posibilidade? Sí, pensamos que é necesario por dúas cuestións, non? Tanto para que o aforro se canalice dun xeito que chegue á economía productiva,
como por outra parte para evitar políticas comerciais que cada vez son máis agresivas e cada vez máis sin sentido por parte das distintas entidades financeiras, non? Dende a CIGA temos claro esa necesidade de unha banca pública. E aceito, a modo de exemplo, non? Sin que dé por bo todo o que ten que ver coa élica mariña tal e como está diseñada, non? O certo é que cando se abre este debate vemos como ao final son grandes compañías enerxéticas con sede en Madrid as que están tirando beneficio dos nosos montes e agora van tirar beneficio dos nosos mares por riba incluso do sector pesqueiro, non? Se dende logo, se houbera caixas de aforros, nos estamos seguros que as caixas de aforros estarían como estiveron no seu momento a fronte dun conglomerado galego para garantir cando menos que parte dese beneficio que se obtén cos nosos recursos quede aquí, non? Eu creo que se miramos a historia, as caixas de aforros sempre se nos pinta todo negro, pero tamén tiveron no seu momento un papel importante que hoxe non ten ninguna entidade, non? E iso é importante destacarlo, e, por tanto, claro que é necesaria unha banca pública, non? E despois, dende un punto de vista como decía, de protección da clientela, que nos parece fundamental, non? Estes días, en torno a crisis financiera, se fala moito, ademais, dos bonos contingentes, non? Que son os famosos pocos que emite a banca. A nos fainos gracia porque son preferentes. Se lle cambiou o nome, pero son participacións preferentes. A única novedade é que Bruselas, aí se que tivo a ben decir que non se podían colocar en tramo minorista, é dicir, non se lle poden colocar os clientes na rede directamente, e só se poden colocar investidores internacionais. Claro, a gran pregunta é, cando a xente se lle coloca un fondo de investimento, que leva dentro ese fondo? Pois, entre outras cousas, leva bonos contingentes, non? Por tanto, a xente se lle están colocando preferentes, pero non de xeito directo, sino de xeito indirecto a través dos fondos de investimento. Entón, realmente vemos que a situación é, o vimos estes días, non? O dixemos por activo e por pasiva tamén, como sindicato, non? Que ao final veíamos como as entidades financeiras do Estado español eran as que menos estaban retribuindo aforro, eran as que estaban cobrando máis caros os juros dos préstamos e, por outro lado, non se estaba retribuindo aforro nin tendo en conta a suba dos juros do Banco Central Europeo, porque están colocando outro tipo de produtos que deixan unha doble de rentabilidade para os bancos a través das comisións que cobran, non? Claro, nós entendemos que non retribuir aforro e cobrar os préstamos máis caros de Europa, pois aquí hai algo que non funciona, non? E o problema, como decía antes, é que cando non funciona no sistema financiero, a economía pois está trabada, non? Ao final, o sistema financiero é a vitamina F da economía e se non funciona, a economía se resinte, non? E vímoslo no 2008 a que crisis nos levaron e vemos hoxe a que crisis nos poden levar, non? Porque isto pensamos que non rematou, non? E unha das consecuencias de toda a crise de 2008 e da que pouco se fala a veces é que o sistema financeiro galego quedou totalmente arrasado e que iso quedou Caixa Rural, algo que tuvo un impacto moi importante, non? Totalmente de acordo. Ten que ver con dúas cuestións, non? Unha ten que ver ca desaparición das caixas de aforros como tales, a máis é curioso como ahora resulta que o que se funden son grandes bancos privados e cando se funden os bancos privados aquí ninguén se cuestiona o modelo, non? Ao longo da miña vida laboral, pois vin como caeron máis bancos que caixas de aforros no Estado español. E cando caía un banco sempre se acudía a caixas de aforros para o rescate, non? Agora que se caen bancos parece como que deso non se fala e que rescatalos con dinheiro público e saberemos quen dá rescatado a Deutsche Bank, non? Que ese é outro por esos monstruos que están creando. Pero ao final vemos que desapareceron as caixas de aforros, como digo, por esa privatización, pero tamén porque hubo un reenfoque do sistema financiero. Se abandonou o modelo financiero chamado alemán, un modelo no que os bancos están máis comprometidos cos sectores productivos, tanto coa participación no accionariado como ademais financiadores desos proxectos económicos, que é un proxecto ademais de moito éxito en Europa. Aí está a Alemania como exemplo, non? Todo conglomerado que surde en Alemania, pois son conglomerados que teñen unha parte financiera, pero tamén unha parte industrial, non? Pero mesmo sucede con Corea do Sur, que é unha gran competidora dende o punto de vista industrial a nivel mundial, e ao final o que ten son grandes conglomerados que hai unha parte que é financiera e outra parte que é productiva industrial, non? E ese modelo abandonouse, que era un modelo que máis ou menos dun certo xeito era un modelo que estaba pensado para as caixas de aforros, eso abandonouse totalmente e os bancos hoxe non se dedican máis que outra cousa que a vender produtos de terceiros, esan seguros ou fondos de inversión que ao final sabemos todos que incluso de quen son, non? Porque ao final están se vendendo fondos de inversión incluso de grandes fondos norteamericanos nos propios bancos. Entón, ao final, realmente se abandona un determinado modelo, que era o modelo alemán, para apostar por o modelo anglosasón,
Cando, ademais, toda a crisis do 2008 comeza por ese modelo anglosasón, non? É dicir, esa venta de papeluchos que non valen nada, o que levan a crisis financiera, e, sin embargo, o que nos cargamos aquí é un modelo que a Alemania non se quiso cargar, hai que decirlo, e o mantén parcialmente, que era un modelo de caixas de aforros asociada a ese modelo productivo, non? Pois Clodomiro Montero, secretario da sección sindical da CIGA en Abanca, moitas grazas por estar no Falase de Praza.gal, por axudarnos a facer memoria e tamén a entender un pouco mellor o que sucede agora. Gracias a vos, un saúdo. Do que se fala en Praza.gal. No Falase de Praza.gal abrimos o espazo de 20 20.praza.gal neste episodio con Ana Liste, moi boas. Hola, David, moi boas. Comezamos un percorrido que xa nos tardaba porque xa hai 2 episodios que non parábamos en 20, o anterior foi por unha boa causa, se nos escoitastes, para falar longo e con pausa desa estrea acontecemento de Matria, da película protagonizada por María Vázquez, pero certo que xa hai moito que falar do que nos ven traindo 20, por exemplo, o que estamos escoitando de fondo, Ana, é unha nova entrega das Miudiños Sessions, da Regueifa Plataforma, desta volta con Lucía Aldao, dicísnos na Casa Museo de Lucía Aldao. Pois si, é unha descripción maravillosa que nos mandan dende a Regueifa Plataforma 2.0, que se foron ali a Coruña a meterse na casa de Lucía Aldao, ia dicir bella amiga de 20, pero máis ben grandísima amiga da revista 20, nin bella nin nova, que interpreta, reinterpreta, digamos, tres cancións, Boneca de Silveira, a letra desta canción é unha que soase así, con Óscar Vilariño facendo unha versión que din engalanadamente espida destes 3 temas. A verdade é que estes microconcertos das Miudiños Sessions que nos traen da Regueifa sempre son unha boa nova, é algo que nos axuda a desconectar un pouquiño do día a día. Pois aí un pouquiño o vídeo, entras noutra atmósfera, neste caso nesa casa museo de Lucía Aldao que se pode ver de fondo mentres eles tocan, e a verdade é que é unha maravilla. A pausa que sempre buscamos tamén un pouco no Falase e que nos ven estupendo nestes tempos frenéticos. A verdade é que estes días que non pasamos por 20 acumulouse moita música, moito sobre música tamén, porque a verdade é que, por exemplo, sabedes que nos gusta moito falar de outros podcasts, non somos aí, sabemos que non estamos sós no mundo, unha das novidades ten que ver precisamente con iso, non? Con mundo do podcast, cos violentos anos 20 que chegaron a 20 falando da renovación da música tradicional e con moitas preguntas interesantes. Está o tradi de moda, como se combina pois con outros estilos, tamén que hai diso da propiedade intelectual en cancións que todas e todos damos pois que son un pouco de todos, non? Un podcast novo que provoca xa para comezar. Pois si, esa é a principal idea que teñen Celia Eira, Sanxo Fariñas e Daniel Portela, que son quen está detrás deste Violentos anos 20, que neste segundo episodio, pois efectivamente pregúntase por este boom da música tradicional do que levamos xa falando un tempo, pero faino con xente, digamos, que está no miolo da cuestión, como é Aitana Cuétara, responsable de Luneda Produccións, que agora tamén forma parte da cooperativa cultural Nave de Lata xunto con Tremendo Audiovisual de Manuel Camaño. Tamén está no podcast o Rabelo, rapeire e autore do álbum Suor, que tamén publicamos en 20 algún videoclip previo a este disco. Axúdanse tamén para falar deste tema con Berto Mira, colaborador do podcast como Nuno Pico, como xa puidemos escoitar no primeiro episodio, e con Berto debullan un pouco o que foi a produción de Lisístrata,
que precisamente esta semana Lisístrata, canción de Fillas de Casandra, que eu xa vou dando por feito que todo o mundo sabe que Lisístrata é unha canción das Fillas de Casandra, e como para non pensalo, porque esta mesma semana enterámonos de que é o premio Arritmar de mellor canción galega, non? Un récord de votacións. Moitos fíos da música que se xuntan fantásticos nese podcast, que ademais trata a música desde o punto de vista das obreiras da música, non? Que eu creo que tamén está ben. A xente que está aí, pois a pé de pista, de escenario, de salas, traballando, cando se ve moito e cando chegan os premios, pois como por este de Arritmar, pero tamén cando hai pois un traballo máis calado e máis constante. De música seguimos falando, porque nestes días en 20 nos presentastes outro proxecto que se chama Lontreira, que abre e continúa, mellor dito, por camiños, por exemplo, pues como os sons que nos trouxo nestes últimos anos Baiuca, que tamén explora outros novos e que, sen dúbida, pues tamén é un fío interesante, non? Para tirar e para descubrir. Sí, o noso colaborador experto musical Marcos Gendre fala deste dúo formado por Adri Coyote e Héctor Rodríguez, que paga a pena chegarse a eles, escoitar se aínda non o fixéchedes, e destacaría o que comenta Marcos de que é un grupo que vale para agocharnos en días de profunda choiva atlántica, pero que tamén serve moito para ir, cando toca, digamos, ir de romaría. E isto está moi ben, porque ao final significa que ten un pouco deses dous mundos que ás veces parecen completamente irreconciliables, e que aquí Marcos ve que ten un ADN que está destinado a facer maiores proezas este dúo. Así que en 20 achegámonos a Lontreira e recomendamos vos que tamén o fagades. Ademais, xa teñen 2 datas confirmadas para festivais deste verán. Estarán no Ribeira Sacra e no Atlantic Fest. Xa está aí a xenda de festivais. Estamos en marzo, abrindo abril casi. Xa que xa queremos que chegue o verán. De festivais, segue habendo ansia despois da pandemia, entón esta xenda cada vez adianta e cada vez chega antes. Moita música en 20, pero non só música, como sempre. No último 20 na Rende fixestes un experimento moi interesante, porque meterse, digamos, por unha banda que non é pola que se está metendo todo o mundo, pero que é moi interesante. A inteligencia artificial. Estes días vería desa polémica moi agre en algúns medios de como representa as galegas e os galegos a inteligencia artificial. Ben, pois en 20 preguntaronlle a unha inteligencia artificial non por si somos altas, baixas, guapos ou feos, sino por quen é quen na cultura galega. Isto tamén pode ser polémico, xa sabemos, pero bueno, podemos responsabilizar non a inteligencia artificial se as respostas son... Ben, hai algún esbarón aí. A verdade é que o noso colaborador Daniel Portela fixo aquí un maravilloso exercicio de case un xogo, non? Coa inteligencia artificial, buscándolle aí un pouco a gracia a como se vai equivocando. Por iso montou unha gráfica fermosísima con todas as personaxes das que lle foi preguntando, cunha fe de ratas que era necesaria para explicar como de repente a inteligencia artificial se montaba unhas películas tremendísimas, pois por exemplo, sobre Adrián Ben, o que lle pon que é músico e que toca o piano, Ana Quiro tamén lle preguntou por Brazantifa, preguntoulle polo podcast que temos tamén Irmán en 20, o Café Derbi 21, polo Digochiño, por Esther Estevez, bueno, por Galloso. De feito, hai aí unhas correlacións entre Galloso e Ana Quiro nestas preguntas a inteligencia artificial que son ben graciosas. Realmente paga a pena achegarse se aínda non o fixéchedes, porque grazas a Daniel Portela pois soubemos que a inteligencia artificial pois tamén lle gusta cambiar de opinión en función de cando lle preguntes ou como lle preguntes polo mesmo. Fálase de cultura, pero non só, tamén hai, digamos, algunha incursión noutros asuntos. Por exemplo, a inteligencia artificial xa sabía de que se disfrazou no Entroido a alcaldesa da Coruña, é dicir, estaba aí como moi actualizada tamén ao mesmo tempo, mentres, por outra banda, pois patinaban cousas que xa estaban máis consolidadas, non? Entón, bueno, é interesante tamén para fiarnos un pouco, pero para non fiarnos del todo da inteligencia artificial, polo menos de momento.
E dunha guía feita pola inteligencia artificial imos a unha guía feita por persoas, por humanos, e que nos leva non polos vieiros dos bits e de internet, senón por camiños de terra e de asfalto e por vilas e por aldeas, como é o 20 en Ruta, xa sabedes, esa serie que nos está ofrecendo 20 da área de turismo da Deputación da Coruña, que nos están descubrindo pois pequenos rincóns da provincia que se cadra pois escapan un pouco pois os grandes focos turísticos, as grandes centros, xa non digamos o de peregrinación, senón tamén pois do centro das cidades, por exemplo, e que na oitava entrega nos levou de Carnota a Noia. Sí, este foi o último percorrido de Jorge Guitián acompañado na cámara por Adrián Baúlde, que foron camiñando un pouco polas terras da Salga, non? Ese tramo que se atopa entre as Rías Baixas e a Costa da Morte. Entón foron de norte a sur desde Carnota, Muros, Outes e Noia, e foron aí, como sempre, dándonos moitísima envexa do que estiveron degustando neste camiño. Pois aí tedes esa peza que, ademais, como ben apuntaba Ana, non é só que conta Jorge Guitián, que por suposto tamén, senón as imaxes de Adrián Baúlde, que son deliciosas en múltiples sentidos e que paga a pena parar e tamén leválo no móvil, de guía, non? Para cando vayamos coñecer pois todas estas comarcas da provincia de Coruña, para non perder nada. Todo isto é o que xa veu, pero tamén hai, como sempre, cousas que están por vir en 20. Seguimos falando de Matria, falamos xa en Praza, agora tamén en 20. Con que imos falar de Matria, Ana? Pois falaremos con Soraya Luaces, que é a actriz que interpreta a filla da protagonista, a filla de Ramona, que interpreta María Vázquez na película de Álvaro Gago. Soraya Luaces iniciouse, digamos, no audiovisual galego da man de Eloi Domínguez Serén, coa curta Rompente, que se estreou o ano pasado, e agora foi reclutada tamén para a película de Matria, sen ter ela, digamos, máis experiencia que a que xa cosechara en Rompente. Sentámonos con ela tamén antes da estrea con toda a equipa da película en Vilanova. Bueno, tedes que estar moi atentas ás redes de 20 para ver o que nos contou. Pois seguiremos con atención, como sempre, por outra banda, todo o que ven en 20, e tamén aproveitamos, por suposto, para animarmos que se ainda non fostes a ver Matria ao cine, pois están moitas salas, con moito éxito, ademais, co cal pois paga a pena e pode ser, por exemplo, pois un bo plan para estes días festivos que veñen por diante. Ana Liste, compañera, como sempre, moitas grazas. Moitas grazas, David. Chegamos así ao remate deste Fálase 44, o previo a unha pequena pausa pola Semana Santa, veñen aí uns días festivos e o Fálase tamén descansa, tamén por iso este episodio foi un chisquiño máis longo, pero despois volvemos. Todo o que facemos, xa sabedes, facémolo grazas a socias e socios de Praza, por iso, se aínda non o fixestes, gustaríanos moito que pasedes por praza.gal/faitedepraza, praza.gal/faitedepraza. Ademais, xa sabes que ata 80% a túa chega por seres socia ou socio de Praza, venche de volta na declaración da renda. Por exemplo, unha cota de 10 euros ao mes quedache nun gasto real de 2 euros ao mes. Todos os episodios do Fálase están en praza.gal e tamén en iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Ata o vindeiro.